Temos nosa sesión extraordinaria onde traemos o pleno orzamento do 2017, pero antes de empezar a sesión plenaria de hoxe, quería pedir un minuto de silencio, se están a ver de facelo, porque falleceu a Silvia Quincás, que fora concejal creo que durante 3 mandatos aquí, tanto no gobierno de la Luz como no señor Fosa. Entonces, si están a ver, eu diría que se mantemos un minuto de silencio en memoria do noso vecino. Se me permite, eu creo que non está de facer un minuto de silencio, pero quixéramos que si se fai, isto sea un precedente para todos aqueles concejales que morreron, é dicir, sendo un grupo político que sea, se non se haga dentro das fiscales. E iso nos leva a que todo o mundo teñamos que estar aquí todos os días con un minuto de silencio. Eu vou a ir ao tanatorio, considero un amigo dele e da familia, pero iso non creo que sea óptimo para que a corporación teña que estar en silencio por todos aqueles concejales que desde a época, por lo menos desde a época democrática, vayan morrendo. Vos veredes, eu, desde logo, me parece improcedente nese sentido. Isto é unha cousa a nivel particular de cada un. Eu creo que cumplimos cada un con nosos deberes, cando vamos ali, o tanatorio con vecino e manifestamos o noso pésamo a nivel personal. Se o queres facer a nivel institucional, pues tens que facelo sempre. Porque entonces non entramos nesta dinámica de que un sí e outros non. Home, simplemente referencia da vida que precisamente acaba de ser, non sempre... E os que foron hasta ahora non eran, como un concejal da época da democracia. Temos casi 40 anos de democracia. Eso está mucho. 40 anos de democracia non morreu ningún concejal hasta ahora. Home, tan fácil como si queren, simplemente, poñer unha votación, así que se como regalar un inverso de... Que non faz falta, se queredes, nos solidarizamos, pero nos parece casi un abuso. Hombre, isto é dicir que chamamos democracia, parece moi ben os seus... Ah, non, a democracia pode votar todo, non? Non sei se o... Vale. Ten a libertad de expresión e de... A libertad de expresión, sí. Eu xa testimoniarei a familia o meu sentido pésame. E é o que teño que facer eu, ten que facer calquer persona a nivel particular. Convertir isto en temas de política, pois me parece mesar fora, ou como dimos o que é, fora del recipiente. Me parece que de todo punto improcedente. Non sei se compañero para non sei se está ben, por a trayectoria que tuvo así os instituciones de acordo con a lei durante tantos anos que servimos os nosos vecinos. A mí me parece que un presidente non hizo todo nada, que fez toda a contribución de cada señor ascendente a todos. Pero por as trayectorias E o procedente, o señor é o procedente dos que morreron antes. Usted terá a súa forma de entender, cada un ten a súa forma. Non me parece das máis guardar minutos dentro do xogo, por así. Non me parece máis, usted terá. Pois se teñen a ver, vamos a ganar a Muchas gracias. Damos
sesión extraordinaria de plenos en que traemos os orzamentos municipais do exercicio 2017. O orzamento será de fase de execución para o exercicio 2017. Os importes ascenden en gastos a 6.198.964,34 euros e nos ingresos a 6.698.964,34 euros. Vamos a resolver primeiro o estado de gastos de distintos capítulos, en donde, con respecto aos gastos de personal, nos órganos de goberno suprimese a plaza de dedicación da alcaldía, que suponía 45.000 euros. Iránse 4 dedicacións parcial para a xestión de servicios, deportes, urbanismo e servicios sociales, muller e igualdad. Asimismo, nesta área faise as dietas redúcense de 85.000 euros a 45.000 euros. Respecto ao personal, créanse 3 plazas novas da Soda Marcobat da Lei de Dependencia. Asimismo, se crea unha plaza de personal de medios e creanse 2 bolsas de emprego nas áreas de servicios sociales e de educación. No capítulo 2, recódense os gastos de bens, servicios e transferencias correntes que o crédito nesta partida é de 2.943.015,30 euros, que é un incremento insignificante respecto ao exercicio anterior. Hai que facer mención especial no incremento considerado dos servicios sociais e do fomento do emprego, que supón pasar un gasto de 153.500 euros a 253.895, suponiendo un 65,40% de subida con respecto ao exercicio anterior da área de atención de protección e protección social. No capítulo de gastos financieros que depende a amortización do crédito, aquí a cantidad son 20.970. Las referencias corrientes, a consignación para este capítulo, las referencias corrientes son de 110.260, los que se corresponden 99.760 euros en subvenciones nominativas para dar acogida a la labor e desarrollo dos proxectos de novas soluciones e institucións. E tamén se recorde aquí as axudas escolares e premios culturales, así como a inserción social. No cuarto capítulo de investimentos, no sexto capítulo, perdón, de investimentos, o importe de 273.624,19, dos cales 1.897.194 son o total de investimentos, dos que, aparte deste, temos a renovación das instalacións de alumnado exterior municipal para que se realice un crédito extraordinario de 539.070,23 euros. A inversión total, por lo tanto, para o ano 2017 será de 2.436.264,96, a parte das posibles subvencións que están solicitadas e que se pode solicitar ao largo deste exercicio. Tamén habría que sumar, como dixen antes, un plan único dos concellos que suporían 786.176 euros, facendo así un total de 3.222.440,1 céntimo euros de inversións reales. No capítulo 8 de activos financieros incluye neste capítulo 2.000 euros para prever anticipo de nómina e manter o capítulo aberto. No capítulo de pasivos financieros temos un importe total de 45.723,10 euros. No capítulo de ingresos, os ingresos, o capítulo 1, que son impostos directos, os ingresos que provenen destes impostos directos ascenden a 2.610.000 euros, que supón un 38,96% do total do orzamento, realizando a porcentaxe por respecto ao 2016, adecuando, por lo tanto, os ingresos á liquidación orzamentaria. No capítulo 2 de impostos indirectos, provenen destes impostos da construcción, instalacións e de obras que ascenden a 191.000 euros, o que supón un 2,85% do orzamento. No capítulo 3 de tasas, servicios públicos e outros ingresos, incrementase con respecto ao 2016, é dicir, o aprobado 2015, que era motivado fundamentalmente por a recaudación dos servicios de aguas no 2017 que se espera se suprimir. Os ingresos neste capítulo prevense de 1.104.350 euros, que suporía un 16,49% do orzamento total. No capítulo 4 de transferencias correntes non sofre variación en relación co previsto para o exercicio 2016 prorrogado 2015. No capítulo 15, que se corresponde con os ingresos para
patrimoniales ascende a cantidad a 2.300 euros e constituye realmente un 0,03% do orzamento municipal. Con respecto ao capítulo número 7 de transferencia de capital, nace con un importe cero, porque ainda que a realidade que hai investimentos iniciados no proxecto 2017 que se incorporaron no inicio de 2017, así como generacións de créditos feitas ao longo destes 5 meses se desprende do plan de investigación. Nos activos financieros temos un importe cesado de 2.000 euros, entón prácticamente están reflectidos os ingresos que teñen os anticipos de pagas a personales. En o pasivo financiero deste capítulo xa está modificado o crédito de nacemento 2017 baixo unha unidade de crédito extraordinario que fixen antes mención con cantidad de 539.070 con 23 que non será concedida polo Ministerio de Turismo en el Facenda. Na área de gestión de gasto, así como da resumen, temos que na área de servicios horarias, na área de servicios públicos representa un 1,7% do orzamento local. A área de protección e promoción social, que é a área de gasto 2, representa un 23,97% do orzamento total. Na área de gasto público de carácter preferente, que é a área de gasto 3, representa un 21% do orzamento total, sendo a prioridade principal de cultura, deporte, centro de saúde e educación. Na área de dotación de carácter económico, que sería na área de gasto 4, este representa un 1,31% do orzamento total. Na área de dotación de carácter xeral, na área 9 representa un 14,69% do orzamento total. En área de república representa un 0,78% do orzamento total. Isto é un resumo que serían as cantidades que nos explico tamén a comisión informativa das diferentes partidas que se corresponden ao proxecto que traemos hoxe a proposta dos orzamentos que se traen a este pleno como primeiro punto da proposta de aprobar inicialmente este orzamento xeral do Concello para o exercicio económico 2017 xunto coas bases de execución e co resumo que se acaba de explicar. O segundo punto desta proposta que traemos este pleno é expor ao público orzamento xeral, as bases de execución e o programa personal aprobado por un prazo de 15 días, mediante notificación no BOE, de Reglamento Económico de Provincia, da Reglamento do Concello, para efectos de presentar a reclamación correspondientes. O terceiro punto sería considerar elevados a definitivos estos acordos no caso de que se presentase ninguna reclamación. Expostos os resumos dos presupuestos 2017, temos un profesional. Hola, moi bons días. Pero, alguén se entero de como se gasta neste concello? Despois do que creo que nada se entero de nada. Pero xa dixo que xa se informou na comisión, se estaba na comisión informouse no teatro. Cando preguntei, dixo que xa se informaría. É dicir, non contesta as preguntas da comisión. Xa lle dixen que se é ridículo, non o podíamos aforrar. Porque se non quere contestar, eu tampouco quero preguntar. Non hai problema ningún. Nin se informa de nada, pero bueno. Home, se evitarían suspicacias como ese de que a xente pensa que eses 12.000 euros ou 20 e tantos mil euros que hai para alimentos, sí, 20 e tantos mil euros, porque digo eu portugués, así que a xente pensaba que era para pagar a festa dos maiores, pero vai ser que é para a cociña económica, que todavía non hai ni siquiera adoptado ningún tipo de acordo sobre a gestión, nin nada feito. Non se pode poner en marcha a cociña económica sin todo o aparato que iso conleva, estudio de costes e unha serie de procedimentos. Iso estamos falando de meses. Agora, como se están acostumbrados a fazer o que lles dá a gana, sea ou non sea legal, eu desde hai moito tempo veño falando de uns principios que me enseñaron en Facenda Pública un discípulo de Fuentes Quintana, Enrique Mol Esteu, que falaba de eficiencia, estabilidade e equidade, las tres S. Esa non incluían uns orzamentos. O de estabilidade, se empezamos por o final, que fallou por interventores, pois se entrarei no mío, e que non. Que se sobrepasa o límite de gasto. E por deu as previsións concretas que dio o señor interventor. Nese sentido, xa de color bien, pero non falta. Vamos a aprobar uns orzamentos que, de principio, non van a cumprir o límite de gasto. En palabras do interventor, que non se facilitarán os datos e que non se cumpre o límite de gasto. De entrada, xa non son os presupuestos de gasto. E ben, explica aquí cousas como a que redúcense as dietas
dos concellados de 85 a 45. Pero baixamos logo as rentas dos concejados. Usted sabe o que é un orzamento. Un orzamento é unha previsión de gastos. Se se poña 45, 65 ou 95, é unha previsión de gastos. Se poño de menos, non gasto de menos. Se poño en vez de 400.000 euros, que é a luz deste concello, 250.000 euros, eu podo chegar aquí e dicir, mire, aforro 250.000 euros de luz. Pero a factura vai chegar igual. E cando non chegue, teño que facer unha modificación orzamentaria. Son previsións. No gasto de órganos directivos estaba incluído pagarle ao abogado, que vostedes tiñan sin contrato. Había unha personal eventual dentro desa partida, que era o pago do abogado, porque estaba sin contrato, todo estaba sin contrato. E como todo estaba sin contrato, non podía seguir pagándose hasta o final do ejercicio, entón había que dotar partida presupostaria como profesional de confianza. Está unha dedicación parcial de tributo, que cobrou 6 meses dese orzamento. E con todo eso vimos ustedes que reducen o gasto. Claro, a hora de entrada hai 4 concejados con 52.000 euros anuales. 52.000 euros anuales, máis do que cobra un auxiliar administrativo, máis do que cobra Che, Chus e Javier González, que están en atención ao público. Calquera deles cobra menos que estes. E aparte disso van a seguir cobrando o que cobraban, como a dedicación, como dietas. Ningún deles deixa de cobrar as dietas que se viña a cobrar. Sí, pasaron a 2000, sí, xa sei, hai moito tempo, señora Silvia, o precio da traición eran 30 monedas de plata ou de ouro, non? O que lle pagaron a Judas. E hoxe que é? Un salario. Todos estamos aquí cobrando cuatro, pero algún máis que outros, algún máis que outros. E xa se ve o precio da traición. Vamos ao tema de desmenuzar entonces os orzamentos. O 50% en gasto de personal. 3.315.000 euros. O 50, 49,49%. Parece que gastar eficientemente. Pero vamos a ver como se distribuye entonces o gasto de personal, porque é a partida máis importante, fíjese. Nós creamos 2 plazas de socorrista, porque tiñamos externalizados o servicio da piscina. Por lo menos o que era o dos socorristas e todo este tema dos monitores deportivos. Vale, facían con empresas externas, é dicir, tiñamos 3 millóns e pico de salarios e aún por encima gastaban casi 2 millóns de servicios externos, que por certo, digo xa de paso, os servicios externos este ano aumentan considerablemente. O sea, temos 3.300.000 de gasto de personal e contratamos 1.158.600 en servicios externos. Todavía temos 1 millón de empresas que traballan para nós. 1.128.600. Eficiencia pura. Estamos en 4 millóns e medio. 4 millóns e medio. Os ingresos reales deste concello son 5.500. Podes ir por 6, 7 ou que ti queiras. Xa verás que se pode facer. Ben, decía o 50%, mire, contratamos 2 socorristas, contratamos 2 axudas no fogar, a jornada completa, e 2 aumentamos de media jornada a jornada completa. 3 puestos novos, vale, 3, creamos 3 sociales, que vostedes xa o crean. Creamos unha plaza de monitor deportivo. É un peón de mantenimento. Porque se vamos a asumir o tema do servicio de aulas, non se pode asumir sin personal. É imposible. É imposible. Vale, eso xa para empezar. As mentiras caen por su propio peso, como eso de que se gasta menos. Va a ser que cobrando 4 máis o seu sueldo, usted tamén cobra, máis o sueldo va a ser menos que cobrando 1. Eso se lo explica a cualquiera. Por certo, suprimiron unha plaza de auxiliar na guardería. Sabe usted que hai 15
personas en lista de espera. E ustedes iban a decir que aumentaban o gasto social, o primeiro que fan é reducir o tema da guardería. Non crearon un módulo novo. Que va, pintaron. Punto pelota. Pintaron a guardería e gastaron 60.000 euros e quedan 15 anos fora. Sí, no, hai que dar 5 minutos, é unha pena, non? Que pena, vaya, hombre. Non sabía eu que para falar dos orzamentos houbera que limitar o tempo. Neste caso, sí, como a todos os plenos, va a ser que non, va a ser que non. Bueno, non se preocupe, sí, bueno, molesta. Por encima de que van a cobrar, por encima molesta, non? Bueno, mire. Sí, no. Máis 15, pero, o sea, como ustedes saben muy bien organizar, pues se organizan entre os equipos. Como? 15 minutos? Sí, para explicar eso. Sí, con 15 minutos me vai a chegar. Tranquila, non me interrumpa. Avísame cando me queden 2 minutos. Sí, E hasta aquel momento non me interrumpa máis. sin problema. Vale, muchas gracias. Bueno, 130.000 euros de gasto de personal. Bien. Vamos a ver entonces cuán eficientemente se está gastando, non? Quizá sería bo que a xente soupese realmente onde se gasta os salarios. Pois mire, na policía local 161.107, o 4,88%. En protección civil 206.133,41, o 6,25%. Protección civil son os 11%. Urbanismo 413.320, 12,53%. Fomento do empleo, que tanto se iniciaron por 75.000 euros, o 2,29%. 29.991 en servicios asistenciales, 0,91, fíjese. En cultura, 41.158,21. En deporte, 91.000, 2,77. En sociedade da información, a plaza esa que se crea nova, 11.760, 0,36. En órganos de goberno, 1,60. 52.800. En administración general, 608.284, 8,43%. Bien. Laboral, personal laboral. Temporal. Temos 87 plazas. 1.453.664,67. Un promedio destas plazas de 16.708,79, que dá 1.300, estamos falando en términos brutos, 1.392,40 euros. Plazas de 700 euros. A xente pensa que aquí o personal do ayuntamiento cobra muitísimo. Estamos falando de plazas de 700 e 600 euros. O laboral fijo, 19.482, 400, o 14,37%. 1.623,53 de media. De agora veñen os funcionarios, e os funcionarios que son 20. 2.653,34 de media, cada un. 31.840 euros de media. O 26,09%. En total temos 125 plazas neste concello. No 2013, que está aí, tínhamos 116. Plazas a maiores. Agora empezan a crear plazas. Suprimiron unha de limpieza no centro médico. Suprimiron unha de monitor deportivo, que estaba nos anteriores presupuestos. Suprimiron unha de peón de mantenimento, ou de fontanería, que iban a encargarse do tema da... Suprimiron, e esa está ben, porque fíjese, aí sí estou de acordo, unha de subalterno, porque estas plazas eran a la carta, cando había que enchufar a alguén, metíase a alguén de subalterno, é dicir, de dentro. Pero cando teñen estas plazas, crean outras, porque non é que o ayuntamento amortice estas plazas e empeza a sanear e pôr un órgano o tema do personal, non. Acaban de amortizar esta, pero crean outra. Outras máis. Unha de medios, unha de inclusión digital, unha serie de plazas que xa comentaremos. Unha de conserxe do Barrié, amortizouse tamén do Barrié. Unha de auxiliar no neno, ese tamén se amortizou, que a falta que facía. E
para compensar todo isto, o primeiro que fan é meter 4 concejales. Sacan estas plazas, pero meten 4 concejales. E por meten 3 de axuda a domicilio, unha de medios e unha de inclusión digital. Eso con respecto ao gasto de personal, bueno, que non lo dicen todo. E discriminan. Subidas salariales de 3.800 euros, 3.800 e pico. Bueno, xa diré a cantidad exacta, 3.800, redondeando. O sea que o que se dedican é a facer discriminación con respecto aos que menos ten. Acabo de dicir que aquí hai auxiliares administrativos de 34.000 euros, con complementos específicos de 18.000 euros, máis do que cobra un peón de obras. E non hai unha revisión dese tipo de cousas, non hai iso de igualar por abaixo a quen menos ten, por un pouco nunha situación máis acorde aos tempos doces, senón que o que máis ten, eles son da política de ao que máis ten, máis se lle dará. Bien, vamos ao consumo de bens e servicios, o outro 50% de gasto. Facer un presupuesto de gastos bo é tal como mentir nos ingresos. Se mentimos nos ingresos temos máis gastos para gastar, esa está, porque como son previsións, basicamente é o que fixeron, mentir nos ingresos. E así gastamos máis en todas as partidas e decimos que son millóns os presupuestos. Pero se lle digo que incluso facendo eso, se ríndase. Mire, por exemplo, no tema do consumo de bens e servicios, fala de racionalizar o gasto. Pero usted sabe sumar, restar e multiplicar. Se acaban de aumentar a partida de 2.934.058 a 2.943.000, de todas, es más. Más non significa racionalizar, significa gastar más, non menos. Racionalizar... Quedan 2 minutos. Sí. Xa lle seguirei, non se preocupe, xa lle seguirei no segundo turno. Porque eu creo que é de interés o que lle estou dicindo. Ao mellor a usted non lle gusta, pero é de interés. Mire, racionalizar o gasto significa que aquí nos 2 millóns e pico non pode ir 1 millón e pico para servicios externos. Porque despois decimos, como por exemplo, na partida de fomento do empleo, ou que, por exemplo, de acción social, xa que tanto falo, metemos aí 40.000 euros de gastos diversos, quer decir, temos aí para aumentar a partida, é uns 30.000 euros máis de traballo de servicios para outras empresas, que total non é nada. É dicir, deixamos a cousa como está e metemos aí as partidas estas. Por qué? Porque, se non o saben, neste exercicio se gasta 400.000 euros máis. E se gasta 400.000 euros máis, por unha sencilla razón. Porque hai un ano se dixo unha boa situación no Concello. E hai un ano, cando entrou enchiuse de decir que o Ayuntamento estaba arruinado, que non eran as dadas das previsións e que todo era mentira. Que fácil sería agora aprobar as dedicacións parciales. Si dixera a verdade. Pero non. Estábamos nunha situación moi mala. Cando entramos era da hecatombe. Pero agora, un ano despois, ustedes ten que ir ao coaite e con as Rodrigo Ortaz. Va a ser que agora está moi ben. Sabe por qué? Porque non pudo facer uns presupuestos. Ni medicina, nos anos, coloca un ayuntamento en situación positiva. Con un ano só, coloquei nunha situación positiva, un resultado presupuestario positivo. Prorrogando os meus presupuestos, se pasa unha situación de remanente positiva. Estábamos en negativo. Pero ahora ven ustedes a fastidiar. Fan os orzamentos de nuevo. Xa veremos como vai o asunto. Porque mentres prorrogaron os meus, a cousa vai que vai. Pero agora xa empezaron a facer as súas. Xa cargaron o ayuntamento outra vez de personal. E de personal de conveniencia. Vale, termino o segundo. Vale, que tenga. No, eu creo que non... Ademais, eu vou a decir, só para terminar, normalmente nos orzamentos non hai límites de tempo en ningún sitio. Esa é a tónica general, porque en primeiro lugar non temos reglamento, e segundo, xa sei que a usted non vai a gustar o que eu vou a decir, pero todavía empecé a nada máis. Ten moi pouca memoria, porque nos presupuestos, no. Dentro dos presupuestos, pois aí arreglado o tempo cando este gobernado. Non, digo que non. Dicía que cando gobernamos temos a corda. No, pero eu teño moita mellor memoria. Sí, xa se nota, xa explicaré para esa memoria, sobre todo as súas mentiras.
claramente cuáles son as mentiras do señor Ucha. Non hai problema, todo o tempo se debe falar. Na Terra Galega, señora Mijeiras. Sí. Señor Zagar, quer decir algo dos pressupostos? Bueno, sabes que todo o mundo dá números e datos os pressupostos, se non xa sempre, se trata de equilibrar os gastos, os ingresos. Creo que a xestión está aí, hai un remanente positivo de 490.000 euros, antes era negativo. Lo digo usted, os presupostos son ilegales. Legales, como son usted, é legal, non? Creo que, con respecto ao que falaba usted de contratos e todo eso, creo que se está traballando para ir regularizando as diferentes situacións que hai para os contratos, como as tasas, as contratas, e demais, que efectivamente que fai mención e intervención. Pero eu tamén digo que tamén o fixo vostede, é que o informe tamén foi desfavorable. Vostede, como outros equipos do Banco que trouxeron aí. Eu, ademais, como dixo vostede, sabe que o presupuesto, efectivamente, ao largo do ano sí que pode variar. Tanto nas partidas de gastos, hai gastos directos, que non hai maneira de salvarlos, e sí que é unha estimación, é unha previsión do que se pode facer ao largo do ano. Nós entendemos que dentro do que se pode guardar é o máximo que se pode fazer. Creo que sempre contando con esa estabilización presupuestaria e incluso con principios sobre todo. Eu digo que eu non teño moito máis que dicir. Se usted di que son ilegales, pues bueno, eu digo que supuestamente se son ilegales ou legales, pues eso terá que eu non teño moito máis que dicir. Son os presupostos que este equipo do goberno entende que vai cumprir unhas prioridades como a necesidade de confianza na conta, é algo que estamos aquí en que darse de conta que necesitamos 30 concelleiros aquí nos Fundadores. Pois ben que eu se por lo menos entendiu, porque outro día na comisión informativa, mentras que expliquei o estado de cuentas, usted me quiso siquiera caso, estaba moi preocupado para a súa compañeira, entonces eu explicaba, usted non atendía, entonces di que nos explicou como se vai explicar se usted realmente, mientras que eu falei, non me facía ningún caso, claro, estaba moi ocupado para a outra compañera. E das preguntas, efectivamente, empezamos a contestar. O que pasa é que usted está acostumbrado a que lle contesten da forma que usted quere, pero que contesto que a realidad que eu teño que contestar. Por suposto, hai un problema de dialéctica, ademais, en donde cada un temos a forma de manifestarse e de responder. O que pasa é que usted xa quería que non lle contestara, porque a primeira resposta que me dicía era non as vas a contestar, non as vas a contestar, antes de que siquiera contestar. Por qué? Porque preguntaba e contestaba, o que pasa é que eu contesto da forma que teño de contestar, que as cosas que teño que decir. Se a usted lle gusta ou non, eso di que non vai contestar, vale, pero contestar, contestase. A verdad que, claro, se usted o interpreta de outra forma, pois, non sei, sí que se lle contestou, xa usted no aquel momento dixo que eran ilegales, usted ten a seu motivo de mes que recolleron sen acta, sin problema ningún, ilegales, pois iguales que os seus, porque que eu sepa, deste ayuntamiento levanse uns anos facendo uns orzamentos que van na mesma línea, uns orzamentos en onde se tratan unhas previsións para cubrir uns gastos. Efectivamente, os 12.000 euros que vai na partida, ese precisamente sí que é para comedores pre-rodas, sí que é un procedimento que se está andando, porque non é poñer primeiro o procedimento e logo o dinheiro, ou primeiro o dinheiro e logo o procedimento, que máis dá? O importante é que vai ser unha realidade que se está traballando. É aquí que hai que facer un estudio de gasto, claro, por supuesto, hombre, só faltaría, porque mire, na que usted estuvo desde aquí gobernando como alcalde, como presidente do Concello, tamén temos un equipo gestor de traballadores, de funcionarios que saben perfectamente o que teñen que facer independentemente do que nos demandemos. Entón, son xente que teñen un protocolo de traballo e que saben para que sacar calquera actividade adiante, saben facer perfectamente o seu estudio independentemente de, digamos, que teñen que facer ou non, porque as cuestións non é como nos miramos, as cuestións é que a lógica e o mismo estado de situacións de cada procedimento existe. Precisamente se dá unha partida e logo se está, ahora mesmo xa se está co procedimento que xa se empezou.
Nas dietas dos concejales, teño que decir que efectivamente non cobro dedicación ninguna. Aquí está ben claro, además os orzamentos son públicos, pode consultar calquer persona. O que pasa é que a usted lle gusta moito mentir e darle voltas aos temas. Mire por onde que na súa época a súa partida da alcaldía estaba prevista de 45.000 euros. Esos 45.000 euros, esa partida ahora mismo, sí que se suprimiu porque era a partida que cobraba o señor alcalde, unha partida de 45.000 euros. E aparte desa partida de 45.000 euros, tiñamos unha dieta de 85.000 euros. Claro que eran 85.000 euros. Por que tiñan que ser 85.000 euros? Porque o señor Ucha tiña pensado crear a plaza de delegado de área. Claro, eses delegados de área, que como dixen no seu día cando se presentaron, esos delegados de área, hombre, eu usted que non sabe, hombre, pois manda carai. Esos os presentou usted. Eu mismo lle dixen no presupuesto, cando os presentaba, cando trouxe esa figura, eran realmente uns sueldos encubertos para os seus concejales, claro, non está, aquí non hai sueldos encubertos, o mesmo aquí, cada un ten a súa dedicación ben clara e o pon aí. Pero, sin embargo, na figura do delegado de área, era unha figura que se iba a cobrar 160 euros cada semana, un total de 640, máis 120 de comisión de gobernos, máis 120 de xunta de plenos, porque claro, se facía un pleno cada mes, e que non houbera nada de asuntos para cobrar. Pero, bueno, doy gracias porque no pleno tamén cobrábamos oposición, non cobrábamos tesoros. Porque, precisamente, nestas dietas, non só son as dietas para os que gobernan, son dietas precisamente para todos os concejales, tanto os que gobernan como os da oposición. Entón, resulta que, efectivamente, no que personal político, sí, no presupuesto 2015, usted había dotado a súa plaza, non vai ser menos 45.000 euros, e a dieta de 85.000, un total de 130.000 euros que se dotaba desa partida. Sin embargo, nestes presupuestos, efectivamente, pois temos 4 dedicacións. Por que temos 4 dedicacións? Porque considero que un gobierno é un equipo, non é unha sola persona que ven aquí a mandar, que ten incluso os seus propios concejales sin voto e sin vez, moitas veces, que logo di a verdad, a medir que non é así, pero bueno, a realidade está aí. Un ano de gobierno non para ver o que fai cada persona. Unha persona que decide en todo, até que cobrar os 45.000 euros, home, pois a verdade que sí, porque é o seu medio de vida. Pero, sin embargo, hai outros que queremos facer un equipo que creamos en xente, que consideramos que a labor de nosos veciños de Santa Comba non é unha persona só que decide, porque estamos na democracia, é un gobierno, é un equipo de concejales que por o seu traballo tamén teñen dereitos a cobrar. Ora, iso sí, outra mentira do señor Lucha. Estes señores que teñen tanto dedicación, ben total, como neste caso, dedicación parcial, non cobran ningún tipo de dietas. O que pasa é que usted pretendía cobrar, así igual que quiso cobrar as mesas de negociación, e na por riba decía que tiña dereito a cobrarlas. Porque temos unha lei de bases, o artículo 75.3, que nos di efectivamente que todos aqueles personales políticos, concejales ou alcaldes que teñen dedicación parcial ou total non teñen dereito a cobrar ningún tipo de dietas. Así que usted non intente confundir a xente, xa sabemos que lle gusta a mentira. Eu claro que cobro as dietas, pois cobro 120 euros por vivir este pleno e cobro outros 120 euros por cada xunta de goberno cando se fagan como teñen que ser, como xa cobraban tamén os concejales. E se lle digo, aquí é todo transparente, que non era transparente esas comisións sociales que o goberno que intentaba. Eu prefiro a traición, aquí non hai traición ninguna. Aquí hai unha xente que traballa a traición e cando usted intentaba presentar os sueldos encobertos a través deses delegados de área. Que, bueno, claro, o interventor, por lógico, eso non era legal, porque era ou non esa figura necesitaba si se creaban esos delegados de áreas, era unha constitución formal, en donde tenía que ir un secretario para que realmente se fuera adiante e se levantara actas. Lo que pasa é que a usted non interesaba que nas súas comisións de delegados de área esa secretaría, porque sabía eso que se daba aí. Porque se estuviera a secretaria presente na comisión, pues sería perfectamente constituída, pero claro, se usted non interesaba que nesas comisións estuviera a secretaria, sabe Dios o que se dicía nesas secretarías. Entonces, los 50%, isto non é un turno de palabra. Entonces, sí, pero más altas non había ningún funcionario público que protestar en una militar nacional nesas comisións de delegados. E se non, léase as bases desas comisións de delegados como realmente se constituyen. Así estamos, constituídas cousas como ustedes querían. Mire por onde que nos di que, hombre, que o noso presupuesto, os gastos de personal están moi inflados. Pois vaya se están inflados. O sea que no presupuesto noso que traemos hoxe aquí representa realmente un 49,5%. E mire por onde, no presupuesto de 2015, que foi o que aprobou o señor Ucha, o gasto de personal no ano 2015 era un 50,56%. O
O sei que nos critica a nós, tamén puso máis 50%. Home, o verdad que as verdades están nos papeles. Esta documentación pública non ten acceso a todos ustedes. Entón, non hai problema, porque así se ve criticar que nos gastamos un 50%. Se o gastaron ustedes incluso un pouco máis. Eso sí que me gusta, criticar e nada máis. Home, usted fala aí de que se crean unha serie de plazas de asuntos sociales. Bueno, sí, na súa época creo 3 plazas de asuntos sociales. Pois mire, por onde aparte das 3 plazas que usted creo que dixo que eran 2 máis, 2 medios parciales, en total 3, pois tamén nos creamos 3 máis, porque dadas as necesidades ahora mismo que temos de asuntos sociales de lista de espera, que desde que nos entramos pasaron de servir dar servicios para o mismo personal de 25 usuarios, 29, a 40 que temos ahora. O que pasa é que nos, a xente, estamos gestionando moito mellor, porque co mismo personal propio estamos dando o servicio a máis xente e, ademais, non gastamos esos cargos que di usted, que falaba precisamente de servicios externos, de la partida de servicios sociales. Usted dicía que se presupostaban 30.000 euros, que eso era algo camuflado para estos servicios. Mire por nombre. Los presupuestos do ano 2015 que usted levou a su pleno, efectivamente, usted presupuestaba, claro, 40.000 euros. Así cualquiera presupuesta 40 en vez de 80. Claro, presupuesté 40 porque presupuesté 80 porque son real. Pero mire por donde, que usted tiña previsto iniciar como crédito 40.000 e ao final acabou gastando 81.000. Hombre, se o presupuesto, e despois os meus presupuestos son irreales. Entonces, ao final, do presupuesto perdón, esta explicación de 2016, efectivamente, no gasto de 2016 foron 81.235. Estes presupuestos, como eran convocados no ano 2015, esa cantidad, 40.000. E no 2016 gastaron 80.000. Isto non é mentir, non, estes son os presupuestos reales. Sí, colleron a cantidad de gastar o doble, pero non é só eso, no 2016. Porque no 2015, no presupuesto primeiro, que era realmente este prolongado 2016, a cantidad tamén fía misma, presupuestado 40.000. Este señor gastou 107.535. Por qué? En empresas privadas. É o que ven a decir que nos poñemos 80.000 euros para contratar a empresas privadas cando usted gasta 107.000 euros, aparte de ter personal suficiente, que ese mismo personal o pusemos a traballar e conseguimos que se deran máis casos de alta. Comenta aquí un monitor deportivo que da usted de alta, que nos lo contratamos, porque nos consideramos que temos personal sacrificado para realmente facer esas actividades. Efectivamente, se manteñen os 2 auxiliares deportivos, que se había ofeteado sin problema ningún. Entonces, el personal de inclusión digital, que se lo tiña usted mismo. E a plaza do auxiliar de neno que se pode prescindir dela, efectivamente, porque nunha guardería, nos estamos ahora mismo traballando para dar de alta a cuarta unidade, porque na guardería, os nenos que se poden atender non dependen do número de auxiliar, non dependen do número de si dependen do número de unidades, e si dependen do número de mestras. O que pasa é que non depende do número de auxiliares, porque o número de auxiliares non ten que ser un auxiliar comunidade, ten que ser auxiliares para dar servicio a toda a guardería. Por lo tanto, os 5 que temos personal de sobra en auxiliares do neno para esa guardería, que si realmente estamos traballando para que somente esa cuarta unidade. Se lle digo, mentira tras mentira, racionalizar os gastos, claro que se racionaliza os gastos. Mire, o que di usted conseguiu un remanente maravilloso, e lo seguimos entre todos. Que eu recorde, no ano 2015 eu gobernei 5 meses, usted 7 meses, e só conseguiu disminuir o remanente negativo en 10.000 euros. Por qué? Porque a gestión súa foi tan boa en 7 meses que o demostrou só 10.000 euros. Sin embargo, no ano 2016, no ano anterior, efectivamente, usted había traballado, usted había llevado a cabo os 5 primeiros meses. Nos 5 primeiros meses, usted ejecutó simplemente de obligacións netas 1.928.000. Sin embargo, claro, non se facían cousas, así non se gasta, pero tamén o noso personal non estaba, os nosos peticiones non estaban atendidos. Sin embargo, nos 7 meses anteriores ao seu goberno, gastaronse 3.927.000, sí señores. A pesar de haber gastado 3.927.000, o doble dos señores en 5 meses, para dar servicio aos nosos vecinos, conseguimos as actividades que conseguimos un remanente positivo, porque de alguna forma, si se gastan racionalizadamente estos cargos, pues se consigue que realmente se consiga este remanente positivo, en donde realmente viuse que en 2015, con la voz del señor Lucha, en 7 meses, solo nos habían conseguido reducir 10.000 euros. Pero la imagen va a decir
que nos 5 meses siguientes iban a conseguir baixar casi 800.000 de remanente que se conseguiron pasando dun remanente negativo de 490 a un remanente positivo de 435. Hombre, mentimos moito, pero as mentiras, señor Lucha, se las debe a igual que muchas palabras suyas. Pero as verdades están escritas, e as verdades que están escritas están aquí. E mire por onde, usted fala de ingresos inflados. Hombre, ingresos inflados, pois é que non se acorda do que fixo usted, porque mire por onde, efectivamente, nos presupuestos do 2015 tamén tiñamos unha previsión de ingresos en donde, por exemplo, nós aquí este ano tenemos unha previsión de ingresos, por exemplo, da IBI rústica de 54.000 euros, pero o señor Lucha non, iba a cobrar máis que nós, e despois non nos infle, e iba a cobrar 56, nós consideramos 54, e ao final, que se le queda todo dar 44, señor Lucha, é o que non infla, o que ainda infla máis que os outros. É así en todos eles. Nos impostos indirectos, como dixo, si, hombre, se a fama se vai lograr moito. Se como o señor Lucha facía unha previsión de 218.000, nós facemos unha previsión de 190, o sea, que somos máis moderados que ele que infla os presupuestos. Somos nós, cando ele facía o mismo ou máis incluso. Temos así unha serie de partidas que non vou enumerarlas todas, en donde efectivamente todas elas están, basta comparar, como por exemplo de licencias urbanísticas tiña unha previsión usted de ingresos de 29.000 euros e nós facemos unha previsión de ingresos de 19.000 euros. Mire, isto que teño que contestar respecto ao que lemos que dito, porque realmente está visto que o que pretende é aquí decir o que realmente os papeles están escritos. Estes papeles ahora mismo está o que é o orzamento 2015 e 2017, de que é un documento público que todo o mundo van a ter acceso a él. E, por supuesto que sí, aquí hai traballadores, auxiliares administrativos, que cobran menos que o mellor en este momento estes concejales e que iban a cobrar menos que su delegado que usted pretendía crear. Pero mire, por onde? Él non se acordou desde os seus presupuestos, acordas ahora. O sea, que nos seus presupuestos non se acordou deles. E ahora mismo aquí que se está incentivando a alguna xente que está a que se lle dou unha serie de actividades as posibilidades maiores, igual que fixo usted, porque o sepa usted tamén nos presupuestos de 2015 tamén incentivou a dos traballadores. Pois igual que se incentivou a dos traballadores, pois aquí tamén se incentivaron a dos máis un terceiro que usted xa tiña previsto nese presupuesto que non fui adiante. Entonces, xa lle digo, as verdades están escritas, as mentiras salen por a súa boca, pero non se preocupe porque a realidade está aquí e ao final as cousas todas se saben. Bueno, tengo usted derecho para que, por si no lle chegan, a 10 minutos do segundo turno de palabra. Cuando o señor Facal, perdone, o señor Facal, a verdad que non lle teño nada que aclarar porque como non me dou ningún dato concreto para contrastar, non teño ahora mismo nada que agregar, aparte que simplemente estes presupuestos son os presupuestos consensuados do tipo de goberno que mesmo estamos formando, que arraiga, hombre, que menos. Moi a diferencia de súa, eu cando formo parte do goberno respeto a xente, non como outros que así nos vai, porque a verdad que o que dimos vellos, a vida vai poñendo cada un no seu sitio, que iso é máis bonito da vida. Pois o que lle dixe usted dereito a un segundo turno de palabra. Moitas, señora Xulá, moitas gracias. Eu falarei moitas cousas me deixar, pero xa me vou limitando muitísimo tempo. Usted falou tanto iso que a verdade é cousa. Falou, non falou dos orzamentos. Falou dos orzamentos do 2015. Do 2015, non dos 2016, son do 2015. Bueno, fíjese usted que incluso delinque o pensamento. É que vostede quería facer, mire, se non se fixo, non se fixo. Se non se fixo, non se fixo. Non veña falando de cousas. Home, a mí gustaría que as cousas foran como ten que ser. Pero resulta que agora va a ser que usted fala incluso de intencións. Non se fixo, non se gastou. Non hai nada de que falar, pero falo aí, media hora e tal, igual. Eu non fui quen dixo que non iba a cobrar e está cobrando, Dedicacións parciales, non, porque usted non se dedica ao ayuntamento, se dedica aos seus negocios. E esas externalidades producen incompatibilidade. Verá, o meu traballo, 24 horas ao día era o concello. E o único sueldo que había en dedicación exclusiva era o meu, 45.000 euros. E non o fijo eu. O fija a lei de bases de régimen local, está unha lei de bases de régimen local, pero si está fijada na lei. Vale? Por lo tanto, non teño nin que subir nin que baixar. Ese sueldo é o que ten o alcalde cando traballo no concello. Cando traballas nos teus negocios, cobras dos teus negocios. E o que é peor, se mezcla un poquito todo. Por eso son incompatibles a vida civil ca vida política.
Vostede fai un xogo de mans e di que iso está ben. O se perjudica en sus negocios, ou perjudica o Concello. Non se pode servir a los anos. Usted que busca a Biblia, só di, non se pode servir a los anos. Eso saca un empezar. E, por certo, vaya por Dios, que animadadas diso. Mire, é que, en vez de falar dos orzamentos, falamos do que fixemos e deixamos de facer, e iso importa ver un pouco, porque hoxe vamos a falar dos orzamentos. Xa sei que vostede que quere falar do que fixemos e deixamos de facer. Estaba dicindo que nós pagamos 107.000 euros a empresas externas. Por supuesto, porque triplicamos casi gasto social. Eso sí é gasto social. Pero aumentamos 3 plazas. Vale, 3. E agora que teñen 3, aumentan outras 3. E siguen con 118.000 euros, con 1.000 euros de externalizacións. Non se dá conta que color bien, pero non flota. Si nós pagábamos eso, porque non tiñamos personal, e meten personal e siguen pagando eso, porque aquí se dixo que non se iba gastando en servicios externos. Pois, miren, non funciona. Non funciona. E o peor é que nós ponemos un presupuesto donde vostedes se dedicaron, e dixo aquí, a facer cousas polos vecinos, en vísperas electorales. O dixo aquí, gastaron non sei canto e non sei que máis. E nos pagamos todas esas facturas durante 6 meses. Todo eso que vostede decía, que verdad dixo, porque no fondo se traiciona a sí misma, cando di, vostede non gastaba. Pois claro que non. O que tínhamos era que pagar as súas facturas. E aún así conseguimos un cierre positivo. E despois de facer esas barbaridades que deixaron pendientes de pagar, incluso as dietas dos seus propios concejales. Incluso as dietas dos seus propios concejales. E a dedicación parcial, e o presupuestado. Por favor. Un poquito de favor. Pero bueno, estos son, que di vostede das mentiras e das verdades, pero eu non vou perder un minuto máis neste tipo de cousas, porque eu vim falar dos presupuestos. Dos deste ano, non dos de hai 20 anos, pola miña gestión se foi un juzgado, e xa o veciño me votou. E vostede tamén votou pola súa. Vale. Este ano, por exemplo, señor Ramejeiras, sería consensuado con vostedes, pero lle vou a decir, asistencia no centro de salud, 15.000 euros menos. Fíjese. Por certo, señora Valdesa, vostede non sabe o que significan números absolutos e términos relativos, porque 3.371,75 é máis que 3.184.551,46. Por moito que isto sea o 49%, neste caso, e o ano pasado fora o 50%. O ano pasado era o 50% porque había 400.000 euros menos para gastar, ou 500.000 euros menos para gastar, porque había un remanente de tesorería negativo. Se hai menos para gastar, o porcentaje aumenta, pero en términos absolutos é menor. Lo mire como lo mire. Lo mire como lo mire. Gastar 130.000 euros máis é gastar 130.000 euros máis. Non hable de porcentaje. Vale, pero ben, sobre de aquí esas cousas, nós non estábamos conformes con esa estructura salarial que tiñamos. Por iso estábamos facendo iso de amortizar plazas inútiles, pero ahora cando quedan vacantes cubren rapidamente. Decíale, perdón, estaba falando con vostede, 15.000 euros de menos en asistencia centro de salud. Ustedes saben eso. Estaban en 75.171 e pasa 59.000. Pero é que parece que lle fan a costa, porque na agricultura ganadera tal, 28.000 euros menos, 28.000 euros menos, el 86,40% menos. Vostede o 25% menos en temas de salud. Vamos a outro tema, por exemplo, o de deportes, que había tamén unha reducción sobre instalacións deportivas, menos 6.000 euros, 3,32. Promoción e fomento do deporte, Silvia, como vostedes non contaron, baixaron 46.000 euros, 46.659,91, ou 17,15% menos. Vostede mete den os 22.000 euros aos sacas, non lle importa nada máis. Pero isto son as cifras do orzamento. Porque, porque son 110.000 euros en subvencións nominativas, contrarias a lei de subvencións, porque subvencionar actividades afeitas de outros ejercicios, iso nunca se
dicir, se eu comprei un coche no exercicio pasado e teño xa feito o gasto, non se subvenciona isto. Iso é contrario á lei de subvencións. O gasto ten que ser posterior á concesión da subvención. Non pode haber gastado unha cousa no exercicio anterior e subvencionado nesto. Onde se viu isto? 20.000 euros xa por subvencións de mano 10.000 deste exercicio e pero 10.000 do ano pasado xa gastado. Iso non é legal. Iso non é legal. Se non as pagou, tiñas que haber pagado. Ou haber reconocido o dereito. E agora tiña unha deuda. Pero non é así. Non se pode subvencionar as actividades xa feitas. Se eu subvenciono a comida que xa comí, entón é que eu non a podría haber comido, ao mellor, porque eu se estou pendiente da subvención, non funciona así. Xa lle digo que iso... Donde se aforra entonces? Na deuda pública. Antes amortizábamos 110.000 euros e agora, pois nada, baixamos casi a mitad. Que, por certo, a deuda viva son 612.651,01, debemos llamar por 600 e pico mil euros, que non todo é escala. E despois, unha cousa que ao final toda esta trépora lle importa un comino aos vecinos. Con un presupuesto maior se gastará máis, se invertirá máis, non? Pois miren ustedes o cuadro de inversiones. En el 2015, 1.983.000... Sí, homes, non se preocupe, home, tranquila. Está nervioso. 1.983.621,29. Este ano 1.897.897.000. Unha diferencia de 86.000 euros. É dicir, que baixou isto... Non teño aquí o... Teño que ter por aquí. O porcentaxe, sí, mira. O porcentaxe foi un 4,56 menos. Agora vou a decir o que digo o informe financiero. Xa termino, tranquilo, tiña moitas cousas que contarlle, pero non vou a variar con moitos máis datos. 298.000 euros espera recaudar do servicio de que? Si vostede non pode asumir. Iso é un trámite que ten que asumirlo desde o Concello, desde o Pleno, e facer unha petición á Diputación, e todo eso leva meses, e aparte que iso non o vai a poder facer sin ter personal para facerlo. Di no capítulo 2 de gastos que se fai previsión, se fai unha previsión do que xa se gastou. E fíjese vostede o que di o informe de intervención. O orzamento non presupuesta a plaza de técnico sociocultural. Aquí a estes 3 millóns e pico mil, 3 millóns 153.000 euros, hai que añadirle unha plaza non presupuestada para maquillar o presupuesto, unha plaza que temos, non lle puso dotación presupuestaria, o cual non é legal. Lo digo o interventor, para comparar os presupuestos, se no ano pasado tiñamos esa persona en excedencia e a presupuestamos, claro que está inflado o presupuesto con esa partida presupuestaria, pero este ano ten que poder comparar as partidas, xa subiría máis do 50%. Que pena, como menos. Pero dice o informe de intervención. É dicir, para quedar un puntito porcentual por debajo, non presupuestamos o que temos metido no orzamento. Sacamos de unha dotación de 31.000 euros, ou 34.000 que é un funcionario. Diferencias retributivas, digo o interventor, que iso causa discriminación. Que dixamos nós. Se vostedes pagaron durante 12 meses unha RPT, e tiveron aquí unha persona supostamente para facer a RPT, vostedes, o seu goberno, na anterior legislatura, e resulta que non hai RPT. E di que non a teñen. Di vostede que non a teñen. Entón, ese home cobrou sin facer o traballo, non? A verdade é que non comín. E digo que chegou. Estuvo aquí en concejal. Pero espagouse. Praza de Policía Local. Ai, por Dios. Tengo unha praza de Policía Local sujeta a un tema de unha sentencia judicial e di que tampouco está arreglado ese tema. Falta de expedientes de moitos servicios. Claro. Non podíamos ter radio porque non había ninguna persona, ningún contrato, ninguna cousa que o avalase jurídicamente. Por fin, van a por unha plaza no personal, de personal para radio. Pois valero. Se iba sendo a carregar en algo, porque vostedes crearon un problema. E vostedes saben como a mí que no meu período era imposible crear plazas, porque estábamos sujetos a unha lei moi restrictiva que non nos permitía crear ninguna plaza. Por eso non se podía crear unha plaza. Non cumpren o período de paro, isto digo o interventor. En tanto sin resucir, a IBI urbana presupuestado 87.000 euros por encima, a IBI rústica 10.000 euros por encima.
O de vehículos de tracción, o de matriculación, 94.000 euros por encima. O ICIO, 30.000 euros por encima. E pois sumamos os 298.000 euros que se sacan de moca dicindo que van a cobrar. Vaya por Dios. Vaya por Dios. Resulta que é unha afición total e absoluta onde se van a gastar o que non hai e se van a crear unha serie de problemas entre os propios traballadores. Porque con esta forma de incentivar a xente, o único que van facer é que aquel que cobra 600 euros e 700 euros teña moi pouco interés. E despois, aparte de todo isto, unha cousa é o que din as cifras, e outra é o que di a realidade, como ustedes dicen, e isto é coisa. Porque temos incluso peóns de obras que computan o sueldo como peóns de obras que están traballando en deportes. Por qué? E vostede mete aquí unha partida de deportes onde computa o sueldo desa persona ou o gasto desa persona cando iso nunca foi real. Entón, aquí, cambiar así, non está a bonita, non sabe facer calquera. Pero a realidade é outra. E a realidade é que estou dicindo, en bibliotecas baixa de 2.000 euros, en festas populares sube de 38.000 euros, cando lle dá 5.000 euros, dá 5.000 euros só a festa de Santa Comba, pero é 38.000 euros. Que foi estes 38.000 euros que é para a festa popular dos vellos ou é un fomento da cultura? Porque tamén pode computar como fomento da cultura 40.000 euros a festa dos maiores. A Administración General, cando dicía que estaba racionalizando, sube 16.000 euros. Sí, camiños, non, camiños vecinales. Sí, non, que é para camiños vecinales. Xa termino, non se preocupe. Camiños vecinales, baixa de 37.000 euros e despois, por exemplo, gasta 13.150 en publicidade e propaganda, en comunicacións telefónicas 48.000, en electricidade sería boca xente o soupese, pagamos 405.000. Ahora, por exemplo, en electricidade hai 30.000 euros de menos. Por qué? Por as medidas de aforro enerxético que metemos no meu goberno. Ahora empezan a ter dinheiro das medidas que nos sementamos, das semillas que nos pusemos. Vostedes son herderos da xestión que fixen eu. Pero ahora mesmo, cando se desmandan e empezan unhas novas sendas, é cando se vai a ver a daquén onde vai a quedar. Xa non lle quero, porque xa sei que está nerviosa, non lle quero mallar. No, se quere, eu digo-lle máis cifras, non se preocupe. Non dices. Non, pois entonces... Daban 10 minutos, consumiu 14. Bueno, é unha cousa, creo que me estendín, pido-lle perdón por estender no tempo. Sempre non é o seu interés. Moitas gracias, señor. Terra Galega, non sei se señor Galega ou Sí. Bueno, bons días a todos. A verdade é que coincidimos con todas as cousas, o ano pasado era 53% de gastos en personal, que non pode ter. Non. Sí. O personal é o 50 con 50. Que faz os cálculos, sabe o que é facer o cálculo? Reviste en Menotecas. Non, na Menoteca non. Señor Lucha, mientras usted participó en una visita, mientras usted falou, nadie que sepa de interrumpido, a pesar de las realidades que dice, nadie interrumpió. Así que, por favor, primera llamada, señor Lucha, primera llamada. Por favor, señor Lucha, que vende simpático aquí. No, vende simpático. Por favor, señor Lucha, primera llamada. Sí, hombre, non se ten moito interés. Por favor, señor Lucha. Sí, non se preocupe. É maleducado, usted non sabe respetar. Señor Lucha, por favor. Non correcto. Señor Lucha. Señora Beijeira, por favor, proceda. E non interrumpa a señora Beijeira na súa intervención. Claro, non é correcto. Que digas aí, señora Menoteca. Non, pero señor Lucha, por favor. Non lle sempre Señor Lucha. Escuito. Cifras. Non vou a meter cifras. Pues entonces, a favor, eu dicía cifra e digo que non é correcto. Bueno, xa está ben. Eu creo que xa está ben, por favor, señora Beijeira. 50 con 56. 51, para ser exacto, mire. Vou dar a cifra para que non haxa dúdas. 3.184.551 con 46 con respecto a 6.298.163,76. E iso dá 50 con 51. Vale? Señora Non, Beijeira, 59. señora Beijeira, 59 da
repaso o 26 de febrero do ano pasado. Repaso usted. Entonces, a partir de aí, coma as súas palabras. Porque dan as cifras. Bueno, pero usted repase, métese no pleno do ano pasado, dos presupuestos, do 26 de febrero, do 16, Non é por falar. bueno, pues todos os teus 22. No, non sei, se acaba de ficar no texto de Nicolás. É un gasto de personal. Os gastos sí que sabemos os que son. Pero está na memoria. Por favor, señora Mejía. Bueno, escoito. Señor Camaño. Está na memoria, bueno, está gracioso. Entonces, escoitar o que dice. Os que temos na tenta. Bueno, vale. Señor Camaño, ¿será posible? Está falando... Vamos a ver, perdón, señora Mejías. Vamos a ver, ustedes non saben onde están. Ele está facendo referencia ao presupuesto do 2016. Ustedes están falando do presupuesto do 2015. Usted está falando do 2015. Vamos a ver, Carlos, por favor. Está falando, usted está falando dos datos do 2015. Ele está falando dos 2016. Así que usted... Señor, bueno, señora... Yo pongo aquí. Por favor, señor Amense. Volvo a repetir, señores, tanto Miguel como señor Lucha, permitas ustedes, o por supuesto que o ano pasado ustedes que se traen. Estaban falando de 53%. Escoiten, coño. Está ben, non, escoite. Que eu tamén non escoite usted atentamente. Entón, o problema é que o gasto de personal é excesivo. Sabemos os gastos que hai? Sí. Sabemos as previsións de ingresos para facer frente aos gastos? Non. Todo lógicamente o informe de integración ano tras ano é favorable. É sabio perfectamente usted. E o ano pasado fui o que quiso defender no pleno de presupuestos. Entón, o que fan agora os outros, todo é malo. Tomamos as palabras. En canto ao tempo de personal, si voto de menos a que voto de menos. Igual que decir que os miembros, que facer os presupuestos participativos, non de cada un dos distintos departamentos que forman parte deste Concello que traballan con este Concello, estuvera participar. Iso é o que voto de menos. É dicir, que houbera alguna forma de premiar a xente que ten responsabilidades e que se dedica a traballar para o Concello. Falo, Policía Local, Jaime Casora. Falo, Policía Civil, Jaime Casora. E falo, obras do Concello moitas veces non nos temos. Habría que ter uns incentivos para que a xente se motivara a traballar. Hasta aí, sí. Que amortización de plazas. Vale. Potenciación de servicios sociales para llegar a prestación de servicios aos nosos maiores. Que fixo. Que pasa? Que aumentaron o personal integral? Ou non é factible? Disminuir 15.000 euros no centro de salud, cando estamos para pasar ao centro de salud aos SERCs. Por qué? Porque amortizamos unha plaza de limpiadora. Coño. Que pasa? Que os 2.400 euros non de servicio de deportes para que a xente que vai a traballar nas actividades fora do horario lectivo están mal dados. Premiar a xente que vai a traballar está mal dado. Non sei. Inversións. Inversións reales. Ou previsibles. Previsibles tamén, vale? Cartera San Salvador. Había 145.000, ou metes 54.000 euros máis para levar adiante. O convenio con eólicos. Temos un problema de baches, bastantes baches por os carteras todo o Concello, bastantes. E coas deficiencias que temos depois do 2016 no famoso proxecto que temos, que tanto critiquei, e que agora va a verdade, a culpa, ainda por encima, é do grupo de goberno. De facer unha mala gestión. O grupo de goberno, o único que ten que fazer é que o proxecto, conforme se fixo, e que en orden non facemos, se leva a cabo. Esas pistas agora, en vez de 5 metros, quedan 4 metros e medio, a culpa ainda é de que eu supervise esa obra. Non, señores, esa culpa é de quen mandou facer ese proxecto. Non nos acordamos, verdad? Bien. O plan de estradas e camiños municipales. Hai unha previsión, unha pretensión deste grupo de goberno por facer unha especie de mantemento. Bacheos. Bacheo. Non outra cosa, bacheo, de 150.000 euros. Que hasta ahora, que o sepa,
Nunca se fixo. No papel, no despacho, sí, pero nunca se fixo. E a previsión é que se faga. O Barreira da Maza, 15.000 euros para arreglar o muro. E non é, eu non sei, señores. Tanto non me recriminou, eu non leio. Non leio. 15.000 euros. Melloras en parques en Salís, 40.000 euros. Aquí aquilo que está arriba, detrás do centro de cultura, está precioso. Ahora, está bom. Digo, chugora de contar. Etcétera, etcétera, etcétera. O que sí pido é que nas subvencións nominativas, todo de acordo con usted nunha cousa, que se hai unha subvención nominativa no ano en curso, habrá que justificar. Cal é o problema? Vamos a queimarle a cabeza, vamos a cortar a cabeza a unha asociación que por inexperiencia ou polo que fora non lle dá tempo a justificar o gasto, queimamos a cabeza. Diga usted aquí en público, queimamos a cabeza. Se me dá a oportunidade todo. Pois fíjese que usted a lei é... Non está no seu programa. Bueno, non se preocupe, se pregunto un niño que pagaba para contestar, si para favor. Pero de todas formas, o rally pagas antes de facer o rally. Eso sí. Ahora, joderle a cabeza. Ordenalo mal. Non pagamos antes. Joderle a cabeza. Ordenalo mal. Ordenalo mal. É viable. É posible. E o único que pido é que as subvencións nominativas que se justificarán no ano é que non... Por favor, señora, eu que sí. Perdón. Vale, Miguel, yo eso es su respeto. Pues sí que no buscamos una palabra, por favor. No, esta es la galega. Hombre, como fan ustedes que pagan tanto y la gana, nosotros no de palabras. Pero vamos a ver, señora, espera que sí. Esa falaremos de eso. E as inversións reales, aparte de que vamos a dinero menos, están cousas que sí están aprobadas e non están concretizadas, señor Ucha. Cachis. Sí, non sei como se contabiliza. Non se contabiliza real. Va a ser que os Va a ser demasiado listo. No, demasiado listo será usted. Porque si me está diciendo que non contabilizan real... No, hasta que non chego, non se pode contabilizar, non? É que... Entón, de aí o informe, queremos escutar. Por favor, vamos a ver. Queremos escutar, porque eu hasta ahora escuitei-nos atentamente. E non me dicía nada que ustedes, nin te reprochei nada. Por favor, señor. Que pasa? Que fastidio que deixo de decir. É que, tío, parece mentira, que decir, parece que faço un chicupa. Eu non te quero fazer culpa, non te quero fazer daño. Para nada. Coño, decir, escoito, eu escoitei, non dixo nada, colei a boca. E já hecho nunha exposición, por suposto, máis ou menos bastante reglada, evitácheme moito traballo. E o único que dixen foi que habrá que ter en conta, nos próximos ejercicios presupuestarios ou nas previsións, ter en conta o personal e a xente que traballa primeiro de alguna forma. E con isto, penso que está máis que dito, está máis que defendido que somos. Señor Lusa, volvemos ao mismo de sempre. Que usted non se dedica a facer cousas, que usted se dedica á alcaldía. Vamos a ver, eu que non teña dedicación exclusiva á alcaldía, eso non quere dicir que teña a miña deberes como alcaldesa, este aquí o Redo Cañón, como ten que ser todas as mañás, por moitas horas por a tarde, eso sí, son unha persona que os anos que teño preocupeime de, antes de chegar á política, ter unha formación, de vivir, de algún outro medio de vida. Quizás por eso teña dualidade de poder dedicarme a política, pero ao mesmo tempo tamén ter un traballo profesional. Porque a vida política é un período nunha época da persona que eso se termina. Esa persona, como é lógico, terá que ter unha educación, unha cultura, unha base profesional que se mantén no tempo. Por eso se mantén, e por eso eu, como alcaldesa, intento manter a miña vida profesional, que non tenía que sentido para que sabe este piso ilusión e incompatibilidades, pois de alguma forma unha persona coherente estea na política, estea no seu traballo, ten que saber que realmente a política é unha época transitoria en donde os profesionales teñen que manter a súa vida profesional. De 107.000 euros de que se usted había gastado, pois efectivamente, usted os gastou en empresas privadas de axuda a domicilio, e non por eso se atendiu a máis xente, porque ao final a xente que se atendiu
viuse despois con medios propios cando nos chegamos o ano pasado e conseguimos que aí se dera aquí crear a caso de ata co mismo personal. Eso sí, había contratado usted 3. Vale, pero xa se había contratado usted e o caso era o mismo desastre total que tiñamos en asuntos sociales, que había unha lista de espera impresionante e non se daba atendido a xente porque non se estaba coordinado o personal e por encima tiñamos empresa externa e aí se gastaba. Claro, así calquera fai os presupuestos presupostando 40.000 e gastando despois 107 ou ao mellor, pois presupostando, como di, resulta que en servicios educativos ou en servicios deportivos non poñemos toda a cantidad. Home, tan fácil como que usted no seu presupuesto mete en servicios educativos 34.000 euros e resulta que ao final realmente só se gastaron 1.200 euros. Por eso nos este ano, sendo realistas, sendo coherentes cas necesidades do Concello, non se nos ocurre presupostar unha partida de 34.000 euros para non gastar. Se só se gastaron 1.200, pois están os servicios educativos non tan fácil como que só presupostamos 4.500. Hai que ser coherentes, non propoñer máis ou menos cantidad das partidas se vai gastar máis ou menos. Xa se faz unhas previsións que intentan ser realistas, non camufladas, en donde se ajustan realmente un pouco as necesidades. Efectivamente, fala usted do remanente 2015-2016. Que eu sepa, cando usted chegou aquí, as facturas que tuvo que pagar foi no 2015. E na factura 2015, ese remanente seu só recuperou 10.000 euros. E, sin embargo, foi no presupuesto no ejercicio 2016 donde realmente o remanente se conseguiu. Non por nos chejar a deixar, como usted dicía, todo sin pagar, que usted que pagaras, entonces conseguiu usted, despois de pagar todo eso, superar o ayuntamiento. Non, o remanente real son de 7 meses do gobierno do PP e 5 do seu. E aí é onde justifiquei que a pesar de preocuparnos e de pagar as súas deudas, que usted nunca se deixou de pagar porque as obligacións que se contraen non sempre se pagan en tempo justo e real, senón que hai un período para pagar todas as obligacións, pois cada un tócanos de pagar as que nos tocan de antes. E falamos de presupuestos, sí. E usted vístelo como queira, non, que nos vestiu como queira é usted. Inflados, subvencións nominativas, pois claro que sí. Si por algún motivo unha subvención que está reconocida de anos anteriores non se pagou, pois hai que pagala. Dígase a Asociación de Empresarios, que viñeron a usted a ver si de alguna forma podía recuperar esa subvención e a usted non le interesa, e despois é ser bueno. Aquí sí, porque se legalmente esta xente ten dereito a unha subvención que nos cobrou no seu día, pois hai mordos legales para que esta xente os cubra. E realmente os cobrando. E se por calquer motivo administrativo noso e de burocracia pois non se chegou a tempo, pero podese chegar con boa intención, porque de feito a Asociación de Empresarios presentaron papeles de registro de entrada para que usted de alguna forma retomar esa subvención que usted non interesou, que quedou en stand-by. Igual que si este ano tamén, pois a subvención de balonmano, pois por problemas burocráticos quedaron sin cobrar, nos damos a oportunidade de que xa que está reconocida de que realmente se pague. Sí, porque aquí, señor Lucha, os cartos non son para pagar os políticos como di usted, son para os nosos veciños. E cada un aquí ten dereito a súa parte, porque ao fin e a cabo, nosos cartos, os nosos sueldos, son os cartos de todos os veciños, e que se crean os veciños son os cartos vosos tamén. Por eso vos tedes dereito a todas estas reclamacións. E isto intente preguntarlo como queira. Intente dicir que é toda unha mentira. Non, señor Lucha, non, as cosas están aquí. E non fai falta falar, montar casillos no aire, cando en realidad está simplemente visto. Un RPT, home, pois que eu sepa de que está no Concello. Se usted non a quiso utilizar, eso é outra cousa. E aparte, outra vez, o sempre o que está dicindo, home, mire por onde. Dice, menos mal que non tocamos a radio de personal. Home, porque non fixo usted, podía haberlo feito. Que usted tiña o mesmo problema. Home, non me diga que tiña problema para crear unha plaza de radio, e resulta que mete un monitor, dos socorristas, un monitor, que pasa? Cada douse de conta que se olvida a radio de crearla, porque ten aí a licencia da radio paralizada, que asunto obriga a nosa delegación, pero claro, usted non se acordou, e eu intento decir que tiña problema. O problema tiña o mismo, igual que contratou a 3 de asuntos sociales e contratou as outras. O sea, que non intente mentir a xente de que non fixo o que tiña que facer. Que está inflado, tire e tal, que o interventor, enseñei eu antes como as tiñas que infladas, indo por encima das cantidades que nos lle dixen, porque lle dixen moi claramente que, por exemplo, no IBERUS, que le volvo a recordar, me parece usted que non ten memoria, se dicen que usted tiña presupuestado e que pensaba nos ingresos de 56.000, pero nós pedimos 54.000, eu creo que realmente están non tan inflados como os seus. E vamos, resulta que no seu gobierno, sí, justamente, acórdase de subirse o sueldo a 2 personas. En aquel momento entonces non se acordaba da xente que tiña un salario baixo de 700.000 euros, porque que eu sepa, desde que eu cheguei aquí, a xente sigue facendo
700, perdón. Que desde que creo que o gobernar a xente sigue facendo o mismo traballo, o mismo sueldo que lle tiña usted, sueldo que sí incrementa a principio de ano, de acordo con as subidas que ten que ser para ajustarse, pero ese sueldo sigue sendo o mismo. Eu simplemente ahora mismo estás incentivando a unhas personas que se lle aumentaron as funcións. Esto, de acordo, señora Mijeras, así se contesto, en efectivamente, pois ahora, con máis tempo, vamos a preparar os presupostos de 2018, donde habrá que sentarse por áreas para hacer realmente un estudio das necesidades de cada servicio, en donde se intentará a cada personal realmente as necesidades. Eso sí, cada persona que se incentive lo necesita, eso sí, cada persona que venha a este concello que responde ao seu traballo, porque de alguma forma a xente que o cobra, pois ten que ganarlo, pero eso sí, traballar con todos a unha, porque no concello, tanto políticos como personal, non deixamos de ser un equipo. Sabes os porcentajes de incrementos e tal, estaba se lo dicía antes, o señor Amijeras falaba que usted intentou traer o presupuesto do 2016 e usted falaba un 50,58 que é o presupuesto do 2015. Mire por donde, que ahora mismo vi usted tamén que se está aforrando moito destes aforros energéticos, dos plans que empezou usted de aforro, onde que o sepa, os plans de aforro, se empezaron na época do señor Bandeira. Empecei no ser e seguirás o próximo alcalde que te toque cando me marche. Queira ou non, destes 2 anos vou intentar facer todos os plans de aforro que ASA, a vista de 2019 nas próximas eleccións, o que lle toque, se estou eu, está outro, pois fará o mismo, pero non é se cuando usted a medalla, se la cuelgan, porque son previsiones nacionales de donde realmente se trata de aforrar, incluso o aforro vetado por as necesidades ahora mismo do medio ambiente, da gestión de medios, e non só incluso económicos, sino tamén de cuidado, por eso exigió a resolución de cambio climático e energético. Para terminar, como usted terminaba con o informe de intervención, e do informe de intervención pues, está todo limitado, que é toda unha mentira, que realmente isto é un informe desfavorable. Mire por donde que teño aquí ahora mismo o presupuesto do ano 2015, que realmente é o que aprobou usted, en donde tamén traigo o informe de intervención, porque o informe de intervención acompaña a todos os presupuestos. A REA, notase que está feito por mismo interventor. Por qué? Porque os datos son tan reales no presupuesto como outro. E por qué? Porque o interventor xa tiña valorado no 2015 os datos e douse de conta que prácticamente pois a realidade do Concello na que se intentou asustar moitas veces se ele considera que a realidade non é esa, a realidade do Concello é ser a final de ano, en donde se a regra de estabilidade dice que non se cubre, porque nos presupuestos seu aquí non fai caso, pero a regra de gasto se cubre ou non se cubre a mitad de ano, cando está sen ejecutar non se pode saber, porque efectivamente ele aquí fai mención en donde fai esa consideración, pero asimismo dinos que, bueno, eso é unha posibilidad que está aí calculando, porque cando se remata o ejercicio do ano é cando realmente se sabe como quedan os gastos do Concello e cando realmente se pode falar de si realmente o remanente positivo ou negativo esta liquidación, incluso si se cumple a estabilidade testamentaria, porque a estabilidade testamentaria nosotros sí que temos. O que cuestionaba aquí é a regla de gasto. A regla de gasto, a mitad de ejercicio, cuando toda a actividade queda o 50% do presupuesto sin ejecutar, é inviable. De feito, ele mismo dice que sin perjuicio que se poda amosar unha liquidación orzamentaria respecto á estabilidade. O sea, que fai a súa mención, pero ao mesmo tempo di que realmente, no caso hasta a liquidación, ao final do ejercicio non se pode realmente asegurar eso. Pero mire por onde, que no presupuesto de 2015, efectivamente, tamén nos di que ahora mismo estos cuando falan dos ingresos son de unha forma de previsión formal. Os ingresos non son realizados de acordo con a información que se desprende das liquidacións de servicios anteriores. Isto é o que decía no seu presupuesto. É tan fácil que, mire por donde, asimismo habla dos ingresos, habla dun equilibrio formal, estou falando do informe de intervención de 2015, en donde xa que non se tan malo, no informe de 2015 tamén se falaba dun informe formal, dun equilibrio formal dos ingresos, pero non real. O sea, que parece ser que o que facíamos tan mal ainda se facía. Que mire por onde, aquí ahora mismo, o resumen do 2015 ao 18 de setembro do interventor di que vista toda a documentación que integra o expediente motivada nas observacións realizadas con o anterior, especialmente, incluso si queren, por curiosidade, poden poder o informe de intervención deste ano, esa comproban ustedes, especialmente relativo na área personal de riscos e o exceso de presuposición de ingresos.
así como tamén a inferioridade dos ingresos reais con relación aos gastos reais, e, por lo tanto, o cumprimento meramente formal da obriga de establecer un superávit real que se debería ajustar as previsións de gastos de ingresos dun proxecto de orzamentos para o exercicio, neste caso 2015, emitindo un informe desfavorable. O sea que xa no 2015, usted que fixo uns presupuestos tan reales e inflados e tan estratégicos, resulta que xa o propio interventor nos decía que estos informes eran, o informe del final era desfavorable. Entonces, nós temos aquí unhas previsións para un ano que realmente a final de ejercicio se darán os números e onde se intenta realmente de coller todas as necesidades. Damos a palabra a señora Meisedas, para a señora Meijeiras, para intentar realmente consensuar os próximos presupuestos e o mellor sentarnos máis tempo e nos sentarnos en isto por departamentos, que asente, que as necesidades reales, que as inversións, que as muitas das subvencións que están previstas tamén incluso nominativas por parte da Diputación e da Xunta, e intentando que estes presupuestos dean cabida a todas as necesidades dos nosos veciños. Nos equivocaremos, non nos equivocaremos, como digo, os orzamentos deixan de ser unha previsión a vista das necesidades do Concello para tratar de cubrirlas, e de alguma forma estas son as nosas para este ano 2017, do que xa levamos prácticamente ejecutado unha boa parte, que xa pasaron 6 meses iniciales, e nos que de alguma forma vamos a intentar terminar este ano e, por supuesto, desde principios de ano, de forma conscienciamente e además intentando ajustar, como fixemos no último semestre do 2016, para que desta forma haxa un equilibrio entre gasto e ingreso, de alguma forma conseguir que ese remanente se siga mantendo e que de alguma forma, por supuesto, por encima de todo, os nosos servicios, os nosos veciños estean servidos. E eu que si lle dou as gracias a xente que teño comigo no grupo de goberno, porque se non fora por eles, o meu labor non sería a mesma. Eu, María Posa, alcaldesa de Santa Comba, represento neste mismo os meus veciños, pero conto ca colaboración de 8 personas, 5 formadas por repentes por terra galega, e somos un grupo de goberno. Por eso, cada un ten o dereito a súa dedicación. Sin máis, non hai máis turno de palabras, e vamos a proceder, e aunque tuveron un minutos para contestar, que me pediu que lle contestase. Vamos a proceder, por lo tanto, a votación. Un turno de 2 minutos me chega. Votos a favor. Os teus tres turnos de palabras, os demás ninguno. E ele fixo unha pregunta, lógico que lle contesta. Votos en contra. Por lo tanto, non hai excepción. Damos por terminada a sesión plenaria 2 extraordinaria do Pleno do Parlamento de 2017. Moitas gracias.